Creo que nos pasou con todos, que igual veíamos un cuadro y no nos imaginábamos una historia y ahora, pues a lo mejor sí, o si vemos el cuadro, si yo veo el cuadro de Uxía, pues me acuerdo de la historia que contó Uxía. Es que a min o que máis me gustou deste traballo foi que non era como outros podcasts que fixemos que eran de contar información que atopábamos en internet, senón que como que apelábamos máis aos nosos sentimentos ou ao que nos transmitía, e ao fin e ao cabo o arte un pouco iso, sabes? Ver sentimentos, ver emocións. Entón foi algo que a min chamoume moito a atención deste traballo e o fixo bastante acolledor. Sí. Y como que no te esperabas ver a gente, yo no me esperaba de repente sacar un podcast súper bonito, unas cosas así súper filosóficas, y yo, guau, pero esta gente. Sí, foi como un xeito de coñecernos entre nós, porque a xente pois que é máis tímida, iso, que ao final estás en clase e casi non os escoitas falar, e de repente séntaste en fronte dun cadro, estás 6 minutos escoitando un compañeiro que igual escoitaches dicir hola e adeus en todo o curso, e de repente estás contando, pois eu cando era pequena ia por aquí, e dices, guau, pero se ten personalidade, non sei, estame contando cousas que están emocionando, foi como un xeito de conectar entre nós que foi moi bonito, foi como un antes e un despois. Y luego al enterarme ya de que era pues por ahí, por la zona de Mera, y digo, anda, pero si yo pasaba por aquí siempre cuando era pequeña, y ya te vienen ahí unos momentos en los que eras pues una renacuaja, y dices, ah, pues yo pensaba esto, no sé qué, a mí me vienen estos recuerdos, y pues nada, lo que sale del corazón y pues se plasma. Sí, además lo comentó Ana y este trabajo como que nosotros en general nos conocemos todos y todos bastante, pero yo nunca me hubiese imaginado, por ejemplo, a Clara o a Xulia haciendo este trabajo, porque como estamos tan encerrados en lo habitual, escuchar hacer un trabajo tan bien hecho y tan bonito a gente a la que realmente conozco, no sé, me quedó muy impactado, porque no me hubiese imaginado verles haciendo eso. Porque parece que ninguén vai ter a imaginación suficiente e parece que ti mismo non a vas ter e ao final os resultados encantáronme todos, parece moi original, a verdad. Y todos tan diferentes. Xa. Porque yo dije, algunas historias se repetirán o algo, alguien va a hacer un... Nadie hizo lo mismo que otra persona. Xa, porque eran cadros diferentes tamén. Entón eso tamén lle daba... Porque en clase normal, un texto pa todos, un comentario pa todos, e acaban sendo iguais todos. Pero molou moito, a verdad. Es que es lo que dijo Ana en clase, porque de hecho me acuerdo que lo dijo de cuando os dan un coso, un texto, lo que sea, para analizar, todo es lo mismo, todo es igual, pues obviamente no hay tanta originalidad. Pero dijo, si os damos cada uno, os dejamos que hagáis lo que os dé la gana, pues lo hacéis bien al final. Entonces, claro, tú piensas, no lo voy a hacer bien, pero al final si te dejan que lo hagas tú, pues como quieras, lo haces bien al final. Porque lo coges con más gusto, yo creo también, porque dices, vale, puedo hacer lo que quiera. Entonces, de lo que quiera, E poñer música que ti queiras, sí. Hai pánico inicial, pero, Claro. pero ao final. Ademais, a min unha cousa que gustou moito do traballo é conectar a música cos cadros, porque é como un xeito de xuntar dous tipos de arte que hai moita xente que di non, a min a pintura non me gusta, moito mellor a música, e di, non, e se xuntas as dúas cousas, a min, iso, sentarme diante dun cadro, había ás veces había cancións que duraban un minuto, quedaban, pero que quedaba ben, non te aburrías, era como unha forma de seguir o cadro, e tamén gustou moito meter pezas musicais que a nós nos gustaban ou que parecíanos que nos quedaban ben, tamén gustoume moito do Sí, traballo. a verdade é que os momentos que estivemos aquí no museo mirando os nosos proxectos, cando me sentaba diante dun cadro de algún compañeiro que o había feito, para min fora como un momento de tranquilidade, o que dis, pola música, a combinación, estar aí, gustoume moito. Pero con tantas historias, como te decantaste? Con tantas cosas que podías sacar dese cuadro, por que te decantaste por posto que elegiste? Porque parecíame máis difícil e tamén tiña que pensar moito e tampouco se me ocurría nada concreto e tal. E entón, como fixo a Amalia, falei coa miña nai e faloume de gabinetes que existen na actualidade e eso. Entón, investiguei un pouco e ao final, pois, quedou así. Pois cando puxemos as obras en clase, en plan, analizamos todas as obras que podíamos elixir, foi a que máis me chamou a atención. Non sei, polas cores e porque había unha avoa, basicamente, porque eu teño moito aprecio a miña avoa, a verdade, e todo o que sexa avoas, sinto como que, digo, joga, usa. Entón, pois, collín o cadro da avoa. Pois estuvo moi ben. Gracias pola pregunta. No, pero yo creo que en plan, entender lo que pasó el autor, lo que pasó eso, ayuda mucho a ver la obra de otra forma. O sea, tú la puedes ver de tu manera al principio, pero luego ves lo que hizo el autor y tal, y lo ves de otra forma diferente. O alguien te cuenta cómo lo ve esa persona y lo ve de manera diferente. Me parece eso súper interesante, la Claro, verdad. e despois no podcast xa pos o que queiras, xa pos Claro. como sintes ti, como sinte el, como queiras. Sí, o que tiña claro de primeiras é que tiña que montarme unha historia e o primeiro foi estudiar o autor. Eu creo que é do máis importante, saber o seu estilo, a súa vida, porque moitas das cousas representadas falan da súa propia vida de cando era pequeno. Sí. Tamén unha cousa que axudoume moito foi escoitar rap mentras facía o guión. Non sei por qué, pero inspiroume. Sí, eu como non me gustou o cadro, preferín facer como algo como máis histórico, que é o que remetí facendo, un pouco falando da Guerra Civil e da vida del, pero non sabía que enfoque darlle, e cando comecei a estudar o autor, decidín poñer como transcurreu a historia dende como a pensaría el, dende a súa ideoloxía, dende como el vía a vida. Entón, penso que se eu relatase todo o que relatei no podcast, tal como entendo eu, non quedaría tan ben porque non representaría como Eugenio Granell vía todo o que viviu. Entón, creo que estudar o autor que hai detrás dunha obra sempre é moi importante para todo ese paradigma que levou a realizar esa obra. Sí, o sea, para min non son un traballo, eu se vou a un museo, eu son unha das persoas que gústame investigar sempre que leo un libro, veo un cadro, gústame investigar sobre o autor, porque eu creo que sempre tes que ter ti a perspectiva do que ti ves un cadro e pensas unha cousa, pero tamén gústame saber que é o que quería dicirme o autor, que é polo que pasou o autor para facer esa obra. Bueno, tamén no meu podcast axuda moito, porque vai sobre a vida do autor das caricaturas, pero contada dende o punto de vista dos seus amigos. Entón, pois, tamén foi como darlle unha volta, sabes, contalo dende fora, pero realmente é falar sobre a vida de Álvaro Cebreiro. Eu tiña o concepto de que quería falar da cidade da Coruña, pero non sabía moi ben como enlazalo, e ao final dixen, pois mira, vou coller as tres caricaturas e vou facer unha conversa entre elas. Sí. Y el tuyo, Lucía, cómo se te ocurrió? A ver, a mí me costó al principio un poco porque también fui de las últimas que elegí y no sabía muy bien de qué hablar y de qué había en el cuadro. Entonces como que me empecé a inventar un poco una historia y también leí la biografía del autor para ver un poco sobre cómo eran todos sus cuadros y a ver si tenía alguna relación y pues de esa manera fui como contando una historia. Sí, todos al final nos fuimos inventando una historia. Es que yo de Erasmus Quellinus no sé nada, es que es un autor o pintor que tiene unas cuantas obras, pero no es muy conocido, así que su Wikipedia es muy corta, no tiene tantos cuadros. Y sobre todo porque como es del 1600 no había tanta información. No tenía perfil de Instagram. No tenía perfil de Instagram. A ver, no sé a vosotros, pero a mí me ayudó mucho Ana en sí, que pusiese ya cosas ella para buscar en página. A mí eso me ayudó bastante. Yo empecé a buscar, no encontraba nada, fui buscando, seguía sin encontrar nada. Bueno, encontré una página que ponía como dos datos y yo, gracias. Mucha ayuda. A mí pasoume, ademais, a Wikipedia tiñan cousas mal, porque estaba non había moita información, e tuve que preguntarlle ao meu tío que estudou Historia de Arte e fai exposicións e coñecía a pintora, díxome cousas e tal, pero costoume encontrar información. A mí también me costó un montón. Tipo, lo único que encontraba era Pinterest, todo enlaces de Pinterest, y lo que me aparecía era lo mismo, pero en diferentes páginas. Horas buscando para... Con una fuente diferente. Ya. Con Comic Sans o... Yo la verdad lo que tenía claro es que no quería una obra abstracta, porque me parecía muy complicado y no sabía dónde tirar del hilo. Pero luego escuché los podcasts de las obras abstractas y la verdad es que fueron los que más me gustaron, me sorprendieron un montón yo flipé con la gente. O sea, yo estaba como, no, yo esto no, porque yo esto no lo voy a saber hacer, no sé de dónde sacar ideas de esto. O sea, eso. Además de que son las obras que menos conozco, porque no sé de dónde ha salido eso. Tal cual. E ao final as obras Me pareció increíble. Son as mellores, sí. Claro, porque interpretas máis como... Claro, es más libre. Xa, sí. Y tú lo ves y dices, vale, yo ahí no veo nada, pero luego escuchas a la otra persona contándote lo que ve él, dices, jova, pues sí lo veo. Ou vexo algo completamente diferente e ves outro punto de vista, está moi guai, sí. O sea, eu vexo o cadro. Vexo simplemente garabatos. Pero no momento en que poste a dar un significado, unha historia ao propio cuadro, queda moito máis bonito. Sí, yo justo, es que además el tuyo, yo lo veía y es que yo veo ese cuadro y me espanta. Y no me gusta nada, pero me senté ahí, empecé a escucharlo y era todo era una historia súper triste y no sé qué, y me estaba gustando un montón y al final veía algo en un cuadro que normalmente veía garabatos y empezaba a ver la historia que estabas contando. Sí. Y entonces me acabó gustando cuando en verdad me parecía horroroso. Sí, eu antes cada vez que entraba nesta sala facía un pouco vuelta rápida e Sí. Para mí esta sempre foi un pouco a sala deste museo que bueno, sí, había cadros que estaban ben, pero nunca me fixei moito neles, non? Dende escoitar un par de podcasts dos compañeiros do meu, que tamén están nesta sala, pois cada vez que entro no museo xa é parada obligatoria vir a esta sala, porque agora entendo un pouco máis que como as historias que che queren contar os autores e os cadros, como non quedarse no que víamos antes, porque eu antes igual gustábanme os cadros, pero só me quedaba nun rexistro de cadros que me gustaban. E agora estou descubrindo como se me abrise unha porta a outro mundo, non? Sí, eu creo que todos dímonos conta de que un cadro non é só algo superficial, sino que todo ten un trasfondo. O que quere dicir o autor, o que representa, e eso é como o bonito do arte, que se complementa ao que ves e ao que transmite.